Podo levar. Sí, perfecto. Non te preocupes. Bueno, pois comezamos. A ver, queríamos facer unha continuación do... Presentamos fai uns meses en Santiago o comezo dun proxecto que se chama Degradación, Exterioridade, Emerxencia. Entonces, bueno, o obradoiro ese levounos moito tempo e ao final non puidimos rematalo con este micro obradoiro que queríamos facer ao final, un pouco relacionando o proxecto con a cuestión do xogo infantil e dos espacios de socialización adolescente, non? Entón, nada, os voy a comentar así un pouco, moi por encima, en un minuto, un pouco de lo que va el proyecto, y despois pasamos ya a trabajar un pouco sobre un tema en el que todos podemos ser expertos y que nos interesa a nosotros como investigadores, esta relación bidireccional con otros expertos como nosotros, porque todos hemos vivido la ciudad cuando éramos niños y cuando éramos adolescentes y sabemos perfectamente cuáles han sido los cambios desde lo que vivimos nosotros a lo que ha pasado pues 15 o 20 o 25 años después, ¿no? Entonces, lo que era el trabajo, comenzaba un poco de esta imagen, que era intentar pensar qué podía significar hoy en día la exterioridad, ¿no? Y intentar pensar la evolución, o sea, los últimos miles de años, a partir de esa dialéctica entre interioridad y exterioridad, en el medio metropolitano. Entonces, un pouco partíamos desta hipótesis, de ese mundo preurbanístico en lo que todo era exterioridad y simplemente había unos ciertos puntos que representaban la interioridad, las aldeas, los pequeños núcleos, lo que fuese, ¿no? Como en la Edad Media pues, se transforma con la aparición de las ciudades medievales, incluso antes, en la época griega, en la época romana, o sea, no es una cosa lineal perfectamente, sino que se va sucediendo hacia arriba, hacia abajo a lo largo de la historia, ¿no? Pero esa invención de la ciudad amurallada, como ya generaba un entorno ya controlado y que significaba un interior y con unas murallas que separaban qué era ese exterior de lo que era el interior urbano, pero como ya en ese mismo momento, dentro de ese interior amurallado, ya empiezan a surgir los espacios de exterioridad, pues que serían los lugares donde sucederían cosas no planificadas, no controladas, etcétera, ¿no? Como después se da en otro momento, ya en el siglo de finales XIX, XX, lo que es la metropolinización de los entornos urbanos, en plan la explosión de lo urbano por todo el territorio, ¿no? Y como esa mancha ya se hace muchísimo más grande, y como dentro de esa propia mancha de lo urbano ya sí que aparecen grandes entornos de exterioridad, ¿no? Barrios periféricos, solares vacíos en el interior, barrios abandonados que de repente empiezan a surgir cosas ahí que no estaban controladas, etcétera, ¿no? La hipótesis es qué es lo que, hacia dónde estamos tendiendo, ¿no? Hacia, si estamos ya en ese mundo, en ese territorio transgénico que tratan muchos autores, la ciudad difusa, eso, el territorio transgénico, la ciudad global, etcétera, etcétera, en la que todo el mundo ha pasado a ser ya un interior y simplemente quedan islas ya de exterioridad dentro de todo un mundo que ya está hiperconectado, perfectamente ordenado, donde el Everest, que se supone que es lo más extremo fuera del ámbito urbano, es un ámbito plenamente urbano, donde hay un turismo masivo, donde hay desperdicios, donde hay cadáveres, donde pasan cosas, pero no tiene ningún sentido pensar que eso es naturaleza o que está al margen del control humano, ¿no? Bueno, entonces la hipótesis va un poco de para ciertas cosas, pues llegábamos a la conclusión de que estábamos en uno de los dos estados, para otros pensábamos que aún estábamos en este estado en el que sí que sigue habiendo un gran exterior alrededor de las metrópolis, etcétera, pero que no lo tenemos aún muy claro, es una cosa en trabajo, ¿no? Bueno, este trabajo lo voy a pasar simplemente, quiero llegar a A dónde estábamos nosotros, ¿no? Lo que viene a ser el trabajo es un poco la explicación de por qué nos interesan a nosotros, por qué nos interesa llegar hacia la exterioridad a través del concepto de degradación, ¿no? O sea, cómo dentro de un mundo en el que el capitalismo es capaz de capturarlo absolutamente todo, cómo empezamos a ver que a través de la degradación sí existían espacios que no habían sido capturados o que se podían recapturar para lo común después de haber pasado por estadios de degradación, ¿no? Entonces, bueno, hacíamos un trabajo de análisis de por qué era la degradación, por qué era inherente al sistema, por qué estaba perfectamente aceptada como simulacro cuando llegamos pantalones vaqueros rotos ya de fábrica, etcétera, donde vamos a ver barrios hipsters basados en la degradación, ou cuando vemos los bares molones de ladrillo, sillas diferentes, paredes rascadas, etcétera, etcétera. Bueno, cómo se había ido aceptando como simulacro, pero no como realidad. Quiero decir, siempre que sea algo controlado, es aceptada, siempre que sea de una manera, entre comillas, natural, es rechazada, ¿no? Y cómo lo que se generaba en esos espacios era un ambiente sin competencia. Quiero decir, se generaban espacios donde el mundo formal no competía con el informal, y por eso lo informal tenía otras posibilidades para surgir. Esta degradación, pues eso, entendíamos que podía ser física, material, percibida, cultural, del capitalismo, etcétera, y lo que generaban eran momentos o espacios de exterioridad, ¿no? Que puede ser una exterioridad al sistema, al capital, a lo social, a la cultura, a lo que fuese, ¿no? Y que era una exterioridad que veíamos que era una cuestión necesaria, que era parcial, quiero decir, si no existen las exterioridades totales, según nuestra hipótesis por ahora, pero sí existen muchos tipos de exterioridades parciales, dependiendo de qué parámetro esté convirtiendo el tema en una singularidad, ¿no? Que era eso, por eso era diversa y multiescalar, etcétera, ¿no? Y cómo a partir de ahí se generaba esa emergencia de prácticas que a nosotros nos interesaban, eso, de autonomía, de uso ordinario, de autogestión colectiva, de producción precaria, economías informales, procesos comunitarios, etcétera, ¿no? O sea, existía una cierta relación entre estos tres parámetros. Esto, eso, sería, es muy largo, es muchas horas para ir contando todo, pero quería hacer este pequeño resumen un poco para introducir cómo llegamos al microobradoiro que queríamos plantear para hoy, ¿no? Uno de los espacios básicos, digamos, donde hemos visto, donde creemos que se puede leer una cierta linealidad de la transformación de lo urbano en las últimas décadas es en la cuestión de los niños y de los adolescentes, ¿no? En cómo vivíamos el espacio urbano hace años, ya no digo nuestros padres, pero creo que es algo que incluso podemos ser expertos nosotros mismos, y cómo se vive hoy por hoy, ¿no? Entonces, queremos hacer así un esquema muy sencillo, intentando comparar dos temas para acotarlo así, intentar llegar a un esquema de cómo se contraponen los modelos y poder realmente reivindicar con hechos desde la técnica, reivindicar otras formas de hacer ciudad que tengan en cuenta las cualidades de los espacios urbanos que vivimos nosotros, ¿no? Entonces lo dividimos en cuatro cosas así muy sencillas, ¿no? Por una parte, digamos, lo que vivimos nosotros, que es la calle, la rúa y el descampado, digamos, como dos figuras que todos podemos entender y compartir, y por otra parte lo que son las áreas de juegos de xogos infantís actuales y los centros comerciales, ¿no? Las áreas de juegos infantiles o sea, y los centros comerciales, pues ya los quisimos esquematizar un poco así para que no perdiéramos mucho tiempo y centrarnos nosotros en cuáles son las cualidades de la calle y del descampado, ¿no? Entonces, un poco a qué nos vamos a contraponer, ¿no? Pues las áreas de juegos infantiles básicamente las dividimos por una serie de cualidades que entendemos, ¿no? De las que parte la realidad que vemos actualmente. Por una parte, la estandarización, que todas sean iguales, que todas estén basadas en una normativa ultrasecuritaria, las normas UNE, etcétera, o sea, todo aquello que parte de la seguridad que las nuevas generaciones de padres pues quieren que tengan los hijos, ¿no? Una estandarización que también está superrelacionada con la mercantilización, en plan, con lo de que se haya convertido en un negocio especializado el hecho de hacer áreas de juegos infantiles en las ciudades, ¿no? Hay unas empresas que se dedican a eso y tienen perfectamente acotado su sector industrial, etcétera, ¿no? En el sentido de que, en este caso, es uno de esos casos claros en los que vemos cómo Estado y mercado se alían y hacen una máquina casi perfecta de producción de realidad a día de hoy, ¿no? Esas normas UNE, combinada con la capacidad industrial de una serie de operadores privados, pues son capaces de generar una figura que es la área de juegos infantiles que podemos reproducir en cualquier sitio de la ciudad. Por otra parte está el tema de la dulcificación ambiental, en plan, todos estos, aparte de cumplir una norma de seguridad, se basan en una serie de colores, de iconografías infantiles, etcétera, etcétera. O sea, se genera un ambiente que es perfectamente definible en términos políticos, lo que queramos avanzar, ¿no? Por otra parte, la presencia obligatoria de los adultos. Quiero decir, en estos sitios siempre los niños van con adultos que están ejerciendo un papel de vigilantes, se pueden estar aburriendo en el banco de al lado o lo que sea, un banco que siempre está preparado, quiero decir, siempre está el área de juegos infantiles y una serie de bancos en modo panóptico mirando hacia el parque infantil, donde están los padres situados esperando mientras sus niños juegan. Por otra parte está la pobreza material, en el sentido de que todas estas normas lo que acaban llevando es a que todos tengan un mismo suelo, la goma de caucho que se replica de modo genérico y que toda la materialidad de estos parques están pensados para que no se pueda uno ni manchar ni pueda manipular nada, ¿no? Si lo comparamos con los tipos de espacios donde podíamos jugar nosotros, pues pensaremos que había muchísimos más materiales, ¿no? Había arena, había tierra, había agua, había árboles, había cosas que podíamos romper, mancharnos, tirarnos, jugar con ello de alguna manera, etcétera, ¿no? Y por otra parte, por último, está la cuestión de la delimitación dentro-fuera. Estos espacios son absolutamente claros en lo que es el espacio de juego infantil y lo que es la ciudad peligrosa a su alrededor, ¿no? Entonces siempre va a aparecer la verjita alrededor que genera muy claramente cuál es el dentro y cuál es el fuera, y un cartel de instrucciones a la entrada donde pone qué edades están recomendados los juegos, dónde está el hospital más cercano, el número de teléfono de emergencias, la policía, etcétera, etcétera, ¿no? Bueno, es una serie de, o que no las prohibiciones que hay, pues que no pueden entrar mayores de edad o lo que sea. Hay una serie de instrucciones que nos explican cómo se puede utilizar y cómo no ese espacio, ¿no? Bien. Por otra parte, los centros comerciales. Los centros comerciales, pues hoy en día, aparte de, ya digo, multitud de otros análisis desde lo socioeconómico y desde lo urbanístico que se pueden hacer sobre ese concepto, centrándonos solo en lo que a nosotros nos atañe, es decir, pensándolos como espacio de socialización adolescente, donde hoy por en día hay muchísima gente de eso, desde los 15 hasta los 18, 20, 25 años, que pasan un fin de semana en el centro comercial y es una forma de socialización como la que tendríamos nosotros en otros momentos, ¿no? Desde ese punto de vista, pues lo que creemos que puede tener influencia es la falta de diversidad, tanto social como ambiental. Quiero decir, en estos sitios no va a haber todos los tipos de gente que pueda haber en la calle, porque hay mucha gente que por su hecho de estar situados normalmente en la periferia, por tener a veces falta de relación con los contextos, por la inaccesibilidad, etcétera, etcétera, por la cuestión de su apego al consumo, etcétera, etcétera, pues hay una gran parte de la población que no accede a ellos, no pasa ahí, por lo tanto, la diversidad que un adolescente ve ahí dentro no tiene nada que ver con la que vea en una calle cualquiera de una ciudad, ¿no? Por otra parte está el tema del control, control de videovigilancia, control por seguridad privada, o sea, simplemente la explicitación de que es un espacio de uso público, pero de propiedad y titularidad privada, ¿no? Entonces, que son los que, de alguna manera, acotan qué tipo de prácticas de ocio se pueden realizar allí dentro y cuáles no, y lo controlan con los medios que tienen. Ese control también relacionado con la cuestión de la limpieza y la seguridad, o sea, haber generado un entorno donde la suciedad de alguna manera desaparece. La suciedad es algo que, como muchas otras cuestiones vinculadas a la degradación, pues es considerada 100% negativa, da igual que ideología política haya detrás, siempre la suciedad es un concepto negativo al que no hemos sabido encontrarle muchas vías de aparición como positividad. Y estos sitios, pues eso, a partir de la seguridad y limpieza, también generan esa distinción entre quién lo utiliza y quién no. Y por otra parte, la concentración y el monopolio. Si pensamos en muchos de los sitios que vivimos como generación nosotros, nombradamente dos, el cine y la sala de máquinas o sala recreativa, son dos tipos de espacios que hoy por hoy solo se encuentran en los centros comerciales. O sea, se ha producido un repliegue total. En Coruña el de los cines ha sido total, pues ahora acaba de abrir un cine en Santiago, el Numax, que intenta ir a luchar contra esa dinámica, pero en Coruña, por ejemplo, todos los cines están ya en los centros comerciales, cuando era una ciudad donde tenía pues una decena de cines mínimo por la ciudad, ¿no? Con las salas de máquinas pasa un poco lo mismo. Antes no había barrio de ciudad que no tuviera su propia sala de máquinas y hoy por en día pues quedan un par de ellas en el centro urbano, gigantes, ya muy preparadas y con las máquinas tragaperras también, etcétera, pero el resto se han desplazado a los centros comerciales. O sea que estos centros han sido capaces de monopolizar espacios de ocio eminentemente destinados al público adolescente, ¿no? Bien. Por outra parte, lo único que nosotros un pouco también queremos partir y no olvidar es la cuestión de que al enemigo hay que analizarlo desde su mejor versión y tenemos que saber también qué cosas están pasando en estos sitios que pues antes en otro tipo de lugares no pasaran y ahora sí, y que puedan significar alguna mínima vía de esperanza de verlos con otros ojos, ¿no? Si pensamos en los centros comerciales, en la web, en el blog, cuando ponimos una serie de documentos para preparar el taller, dos de ellos eran sobre los centros comerciales y ofrecían un análisis, la verdad, que sí que ofrecía ciertas vías al optimismo, en tanto cuanto estaban analizando cuáles están siendo las vías a través de los cuales los adolescentes se están reapropiando un poco de la figura del centro comercial. Por otra parte, también lo analizan desde el punto de vista del centro comercial como solo una parte dentro de los itinerarios que un adolescente puede hacer, es decir, que puede ir a un centro comercial a ratearles la wifi gratuita, quedar y ver chavales y chavalas y después irse a otro sitio fuera a hacer lo que no le dejan hacer en el centro comercial, cuando este no está en la periferia, en el medio de la nada, etcétera, etcétera. O sea, que existen unas ciertas prácticas de apropiación y resistencia. Como hemos visto, existe una cultura, pues podemos ver cualquier película americana, la cultura del mal, de cómo los jóvenes pues sí que son capaces de encontrar sus ciertos resquicios y fisuras dentro de los centros comerciales para elaborar prácticas informales, etcétera, etcétera. Y por otra parte, pues de las áreas de juegos infantiles, pues también tenemos que intentar ver qué es lo que pueden estar aportando, a lo mejor no como área en sí misma, pero sí como pues lo que pasa a su alrededor, ¿no? Igual que podemos analizar cómo están siendo diseñadas perfectamente como espacios panópticos donde los padres tengan un papel de vigilantes que están controlando a una criatura que tiene que vigilarla todo el tiempo, pero también podemos pensar cómo a lo mejor muchas relaciones sociales se han tejido en esos parques a través de padres que se conocen allí en esos bancos que están situados, no sé qué, o sea, que también se generarán algún tipo de dinámicas positivas que excedan a la cuestión de su absoluta capitalización y mercantilización actual, ¿no? Bien. Entonces, ¿cómo queríamos ver esto? Pues como lo teníamos pensado era ahora pues daros un papel a cada uno y que intentáramos dibujar o bien un espacio de juego cuando éramos niños que se asemeje a un descampado o a una calle o lo que sea, o bien una red de espacios. Quiero decir, si bien cuando éramos niños seguramente podamos recordar más espacios concretos de los que podían tener unos límites o no, pero que eran unos espacios definidos, quizás como adolescentes lo que se contraponga al centro comercial ya no sean solo un tipo de espacios, sino una red de espacios. Por ejemplo, pues la sala de máquinas que funciona como centro, pero está la tienda de gominolas donde ibas a comprar los pitillos, o el parque de al lado donde se iba a fumar lo que no se podía fumar dentro de la sala de máquinas, o el supermercado donde se iba a comprar no sé qué, o la tienda, o el portal de la casa de al lado donde te sentabas y te reunías fuera de la sala de máquinas. O sea, que son en realidad redes de espacios unidas por espacio público, ¿no? Entonces, nos gustaría que cada uno pues, intentase durante 10 minutos dibujar un pouco para obligaros a pensar cuáles eran las cualidades que veíais en esos espacios, ¿no? Nosotros, eso, cosas que nos gustaría que esos dibujos y con las anotaciones pertinentes pues hablaran de ello, ¿no? Pues, vamos, pues eso, desde cosas básicas como cuál era la forma y sus dimensiones aproximadas, qué elementos conformaban sus límites, si tenían límites, quiero decir, si su límite era una carretera, o eran unas casas, o eran unos muros, o lo que fuese, cuáles eran sus cualidades materiales, en plan, de qué era el suelo, era de tierra, de hormigón, de asfalto, de césped, de qué era, o era un terreno llano, perfectamente plano, o era un sitio con montículos, sitios para esconderse, lo que fuese, qué elementos físicos lo conformaban. Había mobiliario público o no lo había, había vegetación o no la había, estaba lleno de basura con la que podíamos jugar o no. Y contestar a preguntas como cómo era, dónde estaba situado con respecto a nuestra casa. Estaba cerca? ¿Podíamos ir a 2 minutos desde nuestra casa o estaba lejos? ¿Cómo estaba situado respecto a la ciudad? ¿Era un sitio céntrico? ¿Era un sitio que pudiera ser considerado periférico? ¿Qué usos hacíamos allí? En plan, ¿a qué tipo de cosas y actividades hacíamos allí con nuestros amigos? ¿Y qué autonomía? En plan, cuando estábamos en ese espacio, aparte de qué edad tendríamos aproximadamente, ¿por quiénes estábamos acompañados? ¿Estábamos acompañados solo por iguales, o sea, por gente más o menos de nuestra generación? ¿O estaban también los mayores, esos a los que intentábamos imitar y estaban por ahí? ¿Había adultos también, fuesen o no fuesen familiares nuestros? ¿Había alguien controlándonos de nuestra familia? ¿O había otros adultos que podían pasar por allí pero que no nos estaban vigilando a nosotros? ¿Quién era el titular del espacio? En plan, era un sitio público, era un solar privado, pero que estaba abierto y podíamos jugar allí. ¿Y con qué nombre? ¿Con qué nombre lo conocíamos colectivamente, no? Nuestro grupo de amigos. Y después, pues nada, cualquier otra cualidad que se nos ocurra que pueda ser importante para esto, ¿no? Eso pa quien elija hacer el dibujo sobre un espacio infantil. Y quien elija hacer eso, una red de espacios adolescentes, pues eso, qué lugares conformaban esa red, ¿no? Un bar, una sala de máquinas, un portal, un banco, unas escaleras, un bordillo, una tienda donde comprábamos, la casa de un amigo cercana, el parque de al lado, el supermercado, ultramarinos, lo que fuese, ¿no? Y lo mismo otra vez, ¿dónde estaba situada esa red? ¿Estaba cerca de nuestra casa, lejos? ¿Qué autonomía disfrutábamos allí? ¿De quién era propiedad? Bueno, un pouco así. Entón, nada, os damos nos papeles e os animais. Época infantil ou época adolescente. Unha pregunta, e tamén pódese debuxar como a rede de sitios, non? Claro, sí. Ah. Igual, dúas, non? Como que pode. Se queredes facer todos os que vexades. Nós sempre mellor. Tedes a man algo pa apoiar? Ah, podes apoiar a man. Estoy entrando en un rec ajeno. Ti, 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 estoy entrando en el rec. Da igual. Estoy entrando en el rec. No, xa. Thank you very much for making this my best birthday ever. Forever. Thank you. Good evening. How's everybody doing tonight? We're in the most beautiful hall in all of New York City tonight, Carnegie Hall. I want to introduce to you one of the most prime forces in rock and roll. Ladies and gentlemen, Mr. John Hammond. Thank you for Stephen David and Double T. Double T is Chris Layton on drums, Tommy Simon on bass. They're going to do a whole first half of the song, and it's going to be smoking. And I think perhaps that I promised I wouldn't go on for more than half a minute. So I want to introduce you one of the great guitar players of all time, Stephen. Esto era... Ah, eso era unha... Non se escoita, no? Eh? Non se escoita. Sí, escóitase, sí. Ah, perdón. Que... Nada, esto era unha aldea na que vivíamos pois así cando éramos novos, digamos ata os 17 anos, 18, e, bueno, esto estaba en Mandaio, en Oza Cesuras, entonces, bueno, digamos, estaba aí a miña casa e o bo que tiña era que tiña tamén unha casa pequeniña aquí, entonces aí estaba a piscina e entonces aí xogábamos nós tamén con certa independencia, pero claro, o bo era que estaba tamén, digamos, meus pais aí, pero tiñamos ese espacio aí para estar nós. Logo despois isto era outra casa onde había vacas, entonces me acordo así de ir algunha vez así a ordeñar e algunha cosa, e teño así como nos daban pan tamén, así, simplemente pan, o mellor ah, guai. Logo había este camiño que era o da iglesia, e logo estaba o campo de fútbol aí, campo de fútbol de cemento que te caías, te dabas unas hostias e te morías aí de dolor. E logo despois o único así espacio de socialización que tiñamos era o palco de música, pero o palco por arriba, o sea, aquí había como unha sala de reunións que nunca nos deixaron, e entonces sempre tiñamos que estar aquí arriba, que polo menos así estábamos a cuberto, e se xogaba así al huevo duro ou movidas destas. Logo aquí, que era o Jarijolo, que es la marquesina, pero chaman Jarijolo, e entonces aí tamén nos xuntábamos. E logo despois aquí tamén tivemos un tempo un caseto, así unha caseta, e logo xa un pouco máis maiores xa empezou a obsesión das putas motos e motos e coches, e entonces era todo o rato falar de motos e coches e era así a gran obsesión da vida. E era así máis ou menos así un pouco espacio no que nos movíamos, xogábamos aquí un pouco, era moi cutrón todo, e logo, bueno, tiñamos sorte de que tiñamos ese espacio aí tamén un pouco para nós, pero era eso. Era unha casa así, a típica casa como cabaña. Ah, que había Sí, unha, sí. Sí, pero sí que principalmente os espacios así de socialización eran o jarijolo este e o palco de música. E así, era esto. Ah, guai, guai. <laughs> Bueno, pues deste caso ya, o sea, arquitecturas, ¿no? Digo que clarísimamente el tema de las arquitecturas, de estas de las que ya se empiezan a hacer incluso libros y cosas así, ¿no? El palco sobre todo, estos palcos de música que hay todavía en todos los pueblos, que se acaban tirando, perdiendo porque se supone que nadie los utiliza o que ya la tecnología, pues de las grandes orquestas que tienen sus camiones, etcétera, etcétera, pero vemos cómo estaban asumiendo funciones que no estaban previstas, que no eran simplemente que alguien tocara allí, sino que era simplemente un espacio cubierto, ¿no?, en el que se podían hacer muchas otras actividades para los chavales. Después el tema de la marquesina, que es también súper contemporáneo. Realmente las marquesinas de los pueblos, la gente se para allí por lo mismo, ¿no? Porque es un espacio cubierto y que te puedes sentar y tal. Entonces, esa cuestión de arquitecturas que de repente pueden adquirir otros usos, parece como bastante importante, ¿no? Y después ya el tema de la autoconstrucción, que claro, en un entorno así más difuso seguramente sea mucho más factible que aquellos que nos criamos pues, en centros urbanos o lo que fuese, que a ese nivel de exterioridad quizás no pudiéramos llegar, a no ser cuando íbamos a la aldea, que claro que hacíamos las cabañas y tal, pero guai, guai. Ah, por ejemplo, sí, el tema del contacto con los animales y la producción, eso también sí que es importante, la verdad, porque sí que es algo que se separa mucho, en plan, la producción en las ciudades. Muy bien. Pois tamén había un caso que eu non apuntei porque non... Pero eu me acordo nas festas dos pobos, os cementerios, eso era cañero, porque os primeiros morreos eran nos cementerios. Entonces, eu sí, supoño que era unha festa, eu pensaba que toda a gente iba arreando por alí, porque todos os morreos iban alí ao Sí, a igrexa e o cementerio. Pero era así un pouco apartado, cerca do campo, e nadie aí, claro, podías facer alí eso era super cañero, non? Arrear alí por aí. Sí, pero, bueno, sempre teñes Era el pabellón. Era el pabellón. Por aí. Vale, pues ¿quién va, quién se anima? Vale. Alguén quere bolis podemos usar? Vale, pues vamos a deixar aquí. Xa está? Sí. Pois nada, podes sostener Sí. así vou sinalando. Bueno, basicamente eu me crié, esto era o espacio onde eu cando era adolescente, no? En Bouzas, aquí en Vigo. E entón basicamente construíron así de golpe un montón de edificios e fixeron esta rúa e basicamente había unha enorme fábrica abandonada e cando eu era moi pequeno A tiraron e construíron e tal, e cando era adolescente, pois xa empezou a vivir xente aí, e xa había un montón de xente xoven tamén, e entón era moi fácil coincidir todos, había como unha xeración de xente xoven aí. Entón fixeron así unha rúa, estos son edificios de vivendas, e fixeron aquí como unha plaza que non fixeron nada, o único que fixeron é deixar o chan de tal maneira que era como unha pista roja, ¿no? Así como os dos pasos das bicicletas, pois así ese tipo de solo. O sea, non hai nada ni para facer skate, ningunha estructura, solamente é iso, o chan libre, ¿no? Entón a chamábamos Plaza Roja. E, bueno, era onde máis estábamos, sempre estábamos alí. Estaban todos os portais das vivendas e os pais pasaban sempre por alí, pero non se quedaban. Despois abriron unha cafetería e foron poñendo mesas e tal, entón aí xa empezaban a estar os pais. De feito, agora hai un montón de sillas e sempre están os pais aí e está todo cheo de nenos moito máis cativos, agora xa non son adolescentes, son máis cativos. Sempre xogando alí, están os pais, no, con eles, están, mentras toman algo, pois están alí os nenos. Tiñamos aquí a tenda de golosinas, que agora xa pechou. E despois aquí estaba o que chamábamos a Plaza Blanca, que nunca estábamos alí, porque tiña uns cadrados de herba con árbores, que son moi bonitos, pero non podes facer nada aí, porque é herba así cortadiña, os laranxos, que as laranxas non se poden comer, claro. E nada, non ofrecía moitas posibilidades, solamente moita xente vivía aí tamén. E despois aquí tiñamos outra que era a Plaza de Arena, que era un parque de arena, que, o sea, tampouco tiña nada, solamente tiña o chan de area, e non tiña saída, tiñas que facer así, por aquí, e estaba completamente rodeada de edificios. E non tiña portais, entón estaba como un pouco por detrás. Entón alí estaban os chungos, o sea, estaban sempre alí como fumando porros e tal, bueno. Entón normalmente nós non estábamos alí. Bueno, alguna vez fui e tal, pero porque eu sou un pouco chungo, ao mellor. Pero no, pero normalmente estábamos aquí, aí era como un espacio pois para outros grupos. E logo aquí había un parque infantil que nunca estábamos aí. O sea, era un parque acotado coa súa valla, os columpios e tal, e aí nunca estábamos. Non le víamos interés ningún. E que máis? E creo que nada máis. No, nada más. Luego nada, eso, que pasa por aquí la calle, pero no tiene mucho tráfico, es una zona tranquila. Pero y aquí, si era un espacio así vacío completamente, ¿qué tipo de actividades hacíais ahí? Pues hubo una época en la que con tizas pintábamos el suelo. Porque es un suelo como, bueno, eso, como una pista, entonces eso se puede utilizar para pintar con tiza. Después los padres se enfadaron y nos dijeron que no lo hiciéramos. Y yo qué sé, pues se podía jugar al fútbol. Ah, mucho skate, sí, estaban siempre allí haciendo skate. Siempre cogían tablas de madera, tal, y las montaban y hacían pequeñas estructuras, pequeños bancos, tal, y hacían skate. Yo no hacía skate concretamente, pero bueno, también estaba por allí, yo qué sé. También había algún banco. Es que ahora hay bastantes bancos, pero no sé si en aquella había solo uno así, pero bueno, había algún banco por aquí y también estábamos mucho pues allí sentados o en los bordillos. Aquí había como unos escaparates que estaban sin tienda, estaban sin ocupar, pero en la parte de abajo del escaparate había como un bordillo y entonces nos sentábamos ahí también. Y entonces yo que sé, estábamos allí sentados hablando y tal. Por ejemplo, esto que parece que es un espacio rodeado todo de vivienda, o sea, de ventanas que te pueden estar mirando, para las cosas en las que no querrías que tus padres desde la ventana te vieran, ¿a dónde irías? ¿A la zona de los Ah, sí, a Plaza de Arena o, bueno, si no directamente está aquí la Alameda de Bouzas. Pero bueno, ese también es un espacio como muy abierto, sí. La verdad es que es un poco, no había mucho espacio para... Es un poco complicado. O el parque infantil también, toda esta zona. Porque las ventanas dan todas aquí o allí, pero no dan aquí. Entonces también está así como un poco... Pero en general está bastante vigilado. De hecho, muchos, los padres directamente, o sea, estaban, veían desde su casa, veían la plaza, lo cual quiere decir que los padres podían verlos. Y esa vigilancia, por ejemplo, implicaba que chavales pequeños pudiesen bajar a la calle porque sus padres sabían que mirando por la ventana ya los podían controlar. Sí, yo creo que sí. Yo creo que eso también sí debía de jugar su rol. Había padres que eran más, como más autoritarios, ¿no? Un poco más controladores y les gustaba tener a los hijos ahí. Y después también otra cosa que pasaba es que nos timbrábamos directamente. O sea, cuando íbamos a quedar con alguien no lo llamábamos ni nada. Íbamos a su casa y le timbrábamos. Así podía bajar. Que eso es algo que se ha perdido muchas veces, ¿no? Y allí pues pasaba. Y yo en aquel momento me parecía normal, pero después me di cuenta que no, casi nunca pasa eso. Vale. Muy bien. Y así. Pues no sé, yo de esto, eso, el tema de la cercanía lo veo como súper importante, ¿no? Esa relación de tener el parque al lado de casa, Sí. que puedas bajar. El tema de la diversidad espacial está bien, el que haya tres espacios tan diferentes, ¿no? Sí. Que cada uno pues pudiese asumir usos, unos más marginales, otros más formales. Sí, de feito, moitas veces os pais estaban na Plaza Blanca, porque esa ten, bueno, ten un restaurante, ten outra cafetería, e na Plaza Blanca sempre estaban os pais e tamén estaban cos miúdos máis cativos. Todavía hai como unha separación tamén. Bueno, Ben, quen moi ben. Quen vai? Este. Hola, bueno, eu vou vos presentar, elixín máis ben unha rede de espazos que utilizábamos en Vilagarcía cando eu era adolescente, bueno, a maior parte dos meus colegas. Moitas veces pasábamos tempo nas nosas casas, nas casas dos nosos pais, alí charlábamos ou o que sexa, e facíamos todo o que se podía facer diante dos pais. Despois hai algúns espazos que os máis convencionais os puxen aquí abaixo. Un deles era o centro comercial, bueno, un sitio onde estábamos todo o tempo rodeados de adultos ou de, bueno, xente de todas as idades que máis ou menos, pois, a ver, non, pois que limitaba máis ou menos as cousas tamén que podíamos facer aí, amén da o control e todo o que comentabades antes. Pero bueno, era como un punto, un nexo de unión, aí donde podías ir e seguramente atopabas a calquera, as fins de semana, entón, bueno, pois, por eses motivos íamos alí. Estaba preto da casa, bueno, todos estes sitios, a verdade, en Vilagarcía, bastante pequeno, non íamos a ningún sitio que estuvera a máis de 10 minutos, pero porque enseguida se chega a calquer punto da vila. Outro sitio moi frecuentado son os parques infantís ou os parques de facer skate, todo iso, tamén parques con merendeiros e tal. Unha cuestión aquí tamén é que moitas veces pois preferíamos ir alí de noite cando non o estaban usando os nenos e os pais. Non só porque quixésemos o mellor beber, alcohol ou calquera actividade así que os adultos non nos permitirían ou nos permitirían pero con uns límites moi determinados, senón o mellor porque era como que queríamos tamén bueno, algúns adolescentes que era un pouco desmarcarse da maioría e como non nos imos de outra maneira e vimos aquí e simplemente vimos aquí a falar de cómics ou a friquear ou a montarnos nos columpios que claro que non se poden usar cando es de día, cando están os nenos. E tamén porque de noite, pois, obviamente hai máis privacidade, non hai adultos por aí arredor, bueno, as actividades antes comentadas pois pódense realizar sen problema. <laughs> E despois, como curiosidade tamén, decidín poñer estes outros dous lugares que quizás sexan máis desacostumados, pero que eran como unha maneira pra nós, bueno, os mozos de Vilagarcía ou pa min os meus amigos, de un pouco reclamar outros espazos, reclamar a nosa liberdade tamén de movernos pola vila e de desfrutar da natureza, non da natureza domesticada dun parque, senón pois máis tipo monte ou máis, bueno, un sitio un pouco máis agreste e tal, ou por lo menos a algúns gustábanos desfrutar de espazos así. Entrábamos nunha casa abandonada que se chamaba a Casa da Lagoa ou o Lago da Comboa. A verdade non teño nin idea que propiedade tiña ou de quen era iso, pero bueno, había como unha serie de entradas medio ocultas, pero que se podían facilmente superar. Bueno, a ver, a que ventaxa tiña? Pois máis ou menos as mismas que tiña o parque pola noite, pero claro, estábamos seguros de que moitísima menos xente podía aparecer por alí. E tiña, claro, un engadido de que era emocionante, entras nun sitio que non estaba permitido, o elemento de transgresión, tamén por estar alí por explorar, en plan, porque na casa ao mellor había trastos, había cousas onde fozar, había unha lagoa, podía estar co mozo, pois o mesmo tamén sería máis ou menos parecido ao seguinte espazo, que era, pois espazos verdes naturais, xa un pouco máis. O que pasa que había que alonxarse un pouco máis do centro ou da vila en sí mesma. Tamén, moitas destas zonas verdes, igual non sei se serían privadas ou se serían de donde, pero estaban preto de parques públicos, por exemplo, porque en Vilagarcía hai un par de parques con bastante arboleda, bastante vegetación bastante espesa, e hai partes que xa estaban valladas e tal, pero bueno, mítico, alguén rompeu a valla ou que sexa, pódese, hai determinados lugares por onde se pode acceder. E tamén o bo disto, de ambos os dous istos, é que pode pasar xente, pero normalmente non serán adultos. Pois nada, bueno, ten máis ou menos a mesma ventaxa que iso. E despois puxen etcétera no medio, porque, bueno, tamén pois os cemiterios, algunha cafetería onde íamos despois do instituto, pero bueno, xa sitios máis habituais. Non sei, creo que o que máis pode engadir datos novos é as pequenas transgresiones estas do espazo, non sei que clase de espazo era, pero bueno. E nada máis. Pois moitas grazas. Nada. Pois, eso, non sei, algo que apuntei esta conexión que me parece moi interesante, no? De como estas áreas de xogo infantís que están aquí abaixo, de repente poden ter outro uso como rúa pola noite, simplemente por outro tipo de idade. Despois me gustou o centro comercial como es el lugar onde sabes que se vas, vas a topar xente, esa cuestión de ter, sen necesidade de teléfono, poder ir a un sitio a unhas horas máis ou menos e saber que vas a topar a alguén, no? Eso é importante. Despois apuntei o da casa abandonada, en plan como outra destas arquitecturas, que unha das cousas que nos falamos é como entender todos estos lugares como lugares en sí mesmos, e non como parte dun proceso. Quero dicir, pasar de entender que existe un proceso lineal que di espacio natural, o convertemos en solar, construímos unha vivenda, esa vivenda dura un X anos, se rehabilitase, volve a estar abandonada, queda abandonada, vai caendo en ruína, volve a ser un solar, constrúese, así un ciclo, non? Entón, pasar de entender eso como un ciclo continuo, que sempre ten que ser así, e pasar a darlle unha, digamos, personalidade formal e xurídica a cada uno desos estatutos, non? Da propia construcción. Entón, entender que a cuestión da casa abandonada é unha arquitectura en sí mesma, unha arquitectura que non está pensada para o seu promotor seguramente, senón para outros cidadáns que de repente atopan un uso común nela e lle poden dar un sentido, non? Entón, entender as cousas. Despois a cuestión da exploración me parece importante, en plan, a curiosidade e a exploración son cuestións innatas do ser humano, e dentro de entornos moi controlados é moi difícil que pensemos nunca que estamos explorando e descubrindo algo, non? E, sin embargo, nestes entornos de repente podemos ter a sensación de estar descubrindo cousas. Despois os espacios a monte, de periferia, de como nos sitios máis pequenos pode ser dar esa relación entre vivir o centro e vivir tamén a periferia, como noutros megalópolis máis grandes, pois esa relación córtase casi completamente porque necesitarás dun medio de locomoción determinado, etcétera, non? Despois a cuestión de que por moitos destos espacios non pasan adultos, en plan, que son como fronteiras na cidade que existen, que ninguén as trazou, pero simplemente polos usos cidadáns de repente danse unhas zonas por onde non pasa un determinado colectivo ou que sexa, non? Guai. Quen máis anima? Eu fixen un pequeno para aforrar papel. Luis e eu vamos facer xuntos. Ah, ben. Bueno, isto é Ourense e é cando eu xogaba na cidade, pois, bueno, a miña casa, os espazos estaban entre a casa e o cole, os meus pais non me vían, e isto aquí era a estación de tren, é unha estación que aquel entón pasaban 3 ou 4 trenes ao día, agora xa non pasa ningún, e era guai porque había un campo de fútbol e estaba como descampado e había bancos de pedra e es lo típico, pois aí hacíamos botella, claro, polas noites xa íbamos, ao mellor íbamos ás 7 da tarde e xa nos quedábamos allí de festa hasta, o, non sei, era un espazo para eso e non había ninguén, escuro, estaba todo o campo da estación. E xusto anos despois construíron un colexio público no medio descampado, que guai, porque o outro era moi pequeno, pero bueno, así como que de repente nos coartou toda esa actividade aí guai, porque de feito era la época de que algúns dos meus colegas era a moda esta del posca que pintaban todo lo que había e entonces. Xusto nesa zona sempre buscaban algún rincón onde facer algún garabato, e cando puxeron o cole, as paredes están cheas de grafitis de Dora la Exploradora e Bob Esponja e cosas así. Logo aquí, bueno, esto era, aquí había unha asociación de veciños, pero pertenecía, había unha, a casa de estación, en certa medida pertenecía a Coagest. Era medio do concello, medio da Coagest, e houbo aí un, non sei bien que pasou, pero ahora aquí fixeron un parking privado, a raíz de todo do cole, e bueno, o espazo sí que cambiou mogollón, xa non é así tan íntimo. Logo abaixo estaba o Xardín do Posío, que é un xardín que ao lado está o Otero Pedrayo, que era o meu instituto e o instituto máis antigo de Ourense. Unha señora mercou un terreno, xa foi fará cento e pico anos, e fixo un xardín botánico para estudo das clases de bioloxía que se fixeran ao aire libre no xardín do Posío. Cando esta señora morreu, isto pasou ao dominio do concello e entonces o que fixeron foi inserir columpios, pero columpios como os de antes, de ferro, de las bolas, de trepar, los que te colgabas, terra, ferro, auga, así, te metías leches con el columpio tal. Pero, e el resto era super frondoso, cheo de animaliños, árbores, moi salvaxe ademais. Xusto cando empezou todo esto de que los parques empezaron a ser todos iguales, no? El modelo europeo de caucho, pois tamén cambiou todo o paisaxe do parque, deixou de ter un pouco esa cousa de xardín botánico que xa perdera para o estudio, para o instituto, e nada, ahora está todo super organizadito, el césped bien encerradito, eso, o parque de caucho, as fontes, non sei que, todo o que decías de para que os pais observen e non se hagan daño e esas cosas. E nada, aquí tamén íbamos á parte de baixo pois, a fumar porros, se sigue haciendo, meu irmán é 8 anos máis novo que a min e máis, sí, e sigue facendo esas cousas, pero claro, antes era como máis salvaje e te ibas sin máis. E bueno, eso, nada, eso está, sí, eso. E a veces íbamos al cementerio también, e como que laba ao lado dos viños, pois a veces nos escapábamos e dicíamos, no, vamos a dormir a casa de tal, y entonces de aquí pues ya nos íbamos a los vinos y yo qué sé, cosas así. Ah, moi ben. Pois a mí aquí parece moi guai o tema das relacións en estas idades entre a casa, o colexio e o instituto e como eso organiza bastante o mapa mental da vida que levamos, non? E dos lugares de paso, porque, por exemplo, ti ibas andando ao colexio xa dende pequena. Sí. Ah, verdad. Sí. E despois tamén chámame moito a atención o tema da transformación, no? De que como moitos destos espacios que está contando da historia son xa espacios completamente transformados polas dinámicas urbanas, quero dicir que como era a anécdota, porque me pareceu interesante, o do colexio que de repente ten grafitis é porque de algunha maneira o colexio chegou aí, se plantou, e como viu que todo o entorno era grafitis. Non sei cal foi a lóxica, pero sí que podería ser, sí. De feito, sigue habendo tags encima a veces dos grafitis ou ao lado, pero sí que era gracioso porque antes era como moi desordenado, sucio, ¿no? Porque está todos los chavales pintando te quiero, Luis, no sé qué, y luego no sé qué, o fulanito y todo asqueroso. Pero, yo qué sé, de repente te encuentras el mural de Dora la Exploradora y, pues, sé. Moi ben. Ruta. Colegio, casa. Vale, o tema da transformación urbana. E tamén me para min algo que tal é como as propiedades ao mellor dos concellos ou de algunhas empresas ou esto era unha donación dunha particular ou cousas así, de repente eso, o concello se apropia como si fuera su finca y en mi finca construyo lo que a mí me da la gana, ¿no? Como ninguén che pregunta como queres disfrutar dese novo espazo que... Por exemplo, sobre este espazo do Xardín do Posío, contabas que, claro, ti tiña unha visión educativa, como sucedeu, tal, e como el cambio simplemente normativo de los espacios de juegos infantiles también implicó realmente no solo cambiar el suelo de tierra por uno de caucho, sino que también se modificaron los usos al fin de todo. Bueno, antes os usos estaban modificados, pero era máis salvaxe. Antes había unha parte que era para columpios, había unha parte de pista para skates, bici, e que se misturaba o xogo, e logo estaba la parte salvaje, que era todo terra, árbores, máis monte e animaliños, pois estaba cheo de pavos reales e outros bichos. Pero cando se ordenou o espazo, os pavos reales se delimitaron, de feito había menos, los patos estaban dentro dun estanque, ya non estaban todos por aí, na zona do medio, non se, hai el típico cartel de no se puede andar en bici, evidentemente nadie lo hace, o sea, o cartel es de prohibido jugar a la pelota y es como, ¿cómo? ¿En qué tanto juego a la pelota entonces? E eso se infringe claramente, o sea, hai xente xogando a pelota, xente andando en skate e cosas así, e o de arriba é o que agora é de caucho, que es así. Moi ben, moitas gracias. Quen máis? Vas ti, man? Veña, facede. Sí, claro. Bueno, que Manuel e máis eu éramos veciños, máis ou menos, na Coruña. E vivíamos, eu vivía na Ronda de Nelle, perto entre os Mallos e Cuatro Caminos, vivíamos os dous. Esta era a miña casa, Manuel vivía nestes bloques de aquí, e entón eu baixaba casi sempre xogar a esta parte da rúa, porque era onde había máis nenos, non? Tiñamos máis amigos alí. Había aquí un portal onde vivían 4 ou 5 amigos, entón era un punto de encontro para nós, e despois as áreas que utilizábamos eran ou ben as beirarrúas, as aceras, pa andar en monopatín ou en bici ou tal, senón había algo que eran os patios interiores a este bloque de edificios, non? Eran uns edificios, bueno, isto falando dos segunda mitad dos 80, estes edificios eran máis ou menos finais dos 70, tamén, si, finais dos 70, entón este era un patio interior a uns grandes bloques que tiñan como 11, 12 pisos, estaban sempre en sombra, e había como diferentes plataformas onde podías xogar ao fútbol, ou as canicas, ou o que quixeras, non? Curiosamente tamén había aí os yonkis pinchándose, o sea, moi perto de nós, non? Sen embargo, se estaban alí, nós estábamos aquí e non, cando se nos escapaba o balón, pois ao mellor tiñamos un pouco de ollo para non pisar unha xeringa, pero bueno, non había ningún tipo de control nese aspecto. Despois había por aquí un par de quioscos, un par de tendas donde ao mellor ibas a comprar pipas ou gominolas ou tal. E facíamos moito, por exemplo, baixar en monopatín. Estas son unhas rúas con moita pendente, entón nos tirábamos pa baixo en monopatín. Aínda no monopatín aínda non estaba, non era skate aínda non estaba moi evolucionado. E aquí pois había outra plaza, a plaza de San Pedro, que é unha plaza ao redor dunha igrexa, que bueno, íbamos de vez en cando, pero como xa que era un pouco fora do noso territorio. Dese ecosistema, sí. Sí, nada, un pouco o que di Luís. Eu amoso o meu dibuixo un pouco que... Pois nada, aí así, o ves que o patio interior este non era un patio interior normal, é unha cosa moi bestia, era... Bueno, e sigue sendo, o que pasa é que está baleiro. Antes está máis ou menos baleiro, solamente que íbamos nós a xogar e logo estaban os yonkis por aí. E ninguén máis o usaba eso. E son de así diferentes alturas, incluso usábamos moito para saltar, por exemplo, pero en unas alturas de arriba abaixo teñemos que trepar aí como entre ladrillos, o sea, e agarrarnos aí, pum, e saltar. E entón para xogar ao escondite, claro, os que éramos así un pouco máis maiores, un pouco máis áxiles, pois facíamos ese tipo de estrategias, ¿no? Que era en plan, ah, pois yo trepo por aquí, entonces no me coge, e el otro como no podía tal, pois tenía que ir corriendo por outro lado. Entonces, bueno, que usábamos o espacio así de unha maneira moito pois non convencional, ¿no? Porque digamos que ese mobiliario pois era usado para, por exemplo, construíamos una pois do típico, as porterías formaban un pouco parte dese mobiliario que había aí na Sí. As porterías se facían con calquera cousa, vaya, que Sí. aí atopábamos. Pero usábamos os muritos esos baixos Había que había. uns muros como para sentarse. Sí. Era moi raro o espazo, a verdad, porque estaba totalmente desaproveitado entre Pero non era un espazo pensado para estar, non? Era como unhas Era, pero non había, por exemplo, bancos públicos. No. No, non había. Había uns petriles así como unha especie de Sí, aínda está, aínda o podes ver, eh? Sí. Sabes cual es? Sí. E nada, aquí estaba a ronda de Nelle, que é unha ronda con moito tráfico, e nós, por exemplo, eso, cando xogábamos rollos así como escondite, a correr por aí, nos metíamos entre os coches, cruzábamos... Saltaba a pelota no medio da rúa. Sí, a relación. con eso, co tráfico e tal, non estaba delimitada, ao revés, empregábamos os coches para escondernos detrás, cosas así, o sea... E os pais, o sea, os pais de moita xente vivían no edificio, pero eu tampouco sinto que houbera unha presencia, non, deles. Sí. Así moi cercana, non? Nos, había un rango de idade, nos levábamos 4 anos ou 5 entre o máis maior e o máis pequeno. E a partir de que edad, por exemplo, creéis que podéis empezar a utilizar este espacio? 6 anos ou Sí, 8. Eu creo que 6, 8 por aí, sí. Sí, máis ou menos, 8 anos, eu Ata os recordo 10, un pouco. 12, non? Es que claro, como ao mellor había algúns máis maiores, pois ao mellor tiñan un irmán pequeno, entón iba algún Claro, así. Sí, ti tiñas un irmán maior. Sí. No, bueno, yo con mi hermano mayor no iba. No. Aquí. Iba con mi hermano pequeño. Ah, vale. Que iba a dicir? Bueno, yo dibujé también porque aquí ya tenemos un sitio que lle chamábamos a cera ancha, verdadeiramente sí que funcionaba un pouco como ecosistema, porque aquí, por exemplo, xogábamos a cera ancha e aquí xogábamos ao básquet e era un garaje. Entón, claro, lo típico, cuando salía el del garaje, pues teníamos que parar e no sé qué. Había un muro tamén que utilizábamos como portería. Sí, O sea, también había como un quiebro do edificio Sí. que deixaba un muro e aí Justo xogábamos aí o fútbol tamén. aí xogábamos o Aquí fútbol. nesta esquina. Y había un vecino aí que sempre nos mandaba a parar fora, entón sempre nosotros luego pola noite así e andábamos pitando no timbre e salíamos corrindo, ¿no? Y eso ya que éramos nosotros un pouco, pero sempre decir, ¿cómo le llamamos? Bueno, no sé, este tenía un nombre, le llamamos el no sé qué, va, vete ahí a timbrarle tal, o a veces pues, se saltaba el balón, o cuando no tenían que entrar en el portal, pues todos nos hacíamos ahí un pouco. Por exemplo, al lugar, ¿cómo le llamabais? Vamos al patio, ¿dónde quedaba? Era patio. Sí, en el patio. Era sí, patio, el patio, sí. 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 E, eu que sei, cando chovía, o portal este que daba a ronda de Nelle tiña así como... Ah, sí. Bueno, era a cara fora, tiña unha entrada, digamos, Sí, un soportal, sí. Nos refugiábamos alí un pouco, nos sentábamos aí a esperar a que parara de chover ou Sí. ou quedábamos alí agardando por outra xente. Vaya, bueno. E un pouco así, nada, e sí, lo que decías antes, sempre había zonas así moi, digamos, aínda que había visibilidade, por exemplo, no patio interior, en realidade había moitas zonas nas que non, e tamén tiñamos moitos outros sitios nos que nos movíamos por aí que non nos veían, a verdade, e bueno, o sea, que no... O que pasa é que eu me lembro de xa cando empezaba a facer cousas que meus pais non podían ver, xa non xogaba alí, xa utilizaba outras partes da cidade. Isto era, digamos, para min unha época máis infantil, ata os 10 anos, 11, 12, máis máximo. Despois xa os recreativos eran noutra zona. Moi ben, gracias. Non sei quen falta. Ah, sí, dálle a Pablo. Bueno, eu fixen un esquemiña aquí, o sitio é Betanzos, que é un pueblo, bueno, pequeno mediano, non? Pero daquela andábase ben por todo, vamos, andábamos todo o pobo. O sitio principal era o barrio, que eso foi o máis da infancia, non? Ese era o primeiro ecosistema. Entón, claro, como é un barrio periférico ao lado do río, pois tiña un campón, usábamos tamén o portal e os pisos cando chovía en inverno, entón os nenos saían sempre da casa, ou ibas a xogar á casa de outros nenos, ou se non nos mesmos pisos, no sexto, no sétimo e tal, ou no portal tamén nos reuníamos. Logo tiña, o río pasa por diante, ten un lavadeiro público e unha piscina con columpios. O da piscina era un pouco rara, eu xa creo que porque é un edificio moi alto dos novos edificios dos anos 70, non? Pero o resto era tiña xa un toque rural aínda, non? A piscina ao principio tivo auga, pero botáronlle terra, pero alí estaban a piscina e os columpios e xogábamos. Íbamos moito ao río, sobre todo no bon tempo, porque, bueno, aínda non había, non todas as familias tiñan coche, e claro, e non se ía tanto á praia. Entón, pois baixaban as nais e os nenos e botábase alí, xa se merendaba toda a tarde, non sabes? E dende parte do edificio víase o río. Entón, bueno, aquelo era... As nais solían estar tamén, baixaban ao barrio, pero estaban á súa bola, botaban unha ollada de cando en vez, pero o xogo era bastante libre. Entón, tamén Camiño da Cea, e que hai outro sitio, como índose un pouco máis lonxe, que tamén había un prado natural que iba moita xente de todo o pobo alí, a, digamos, non era nin praia fluvial, pero sí que cando a xente aínda non iba tanto á praia, iba moito alí. Entón, bueno, os nosos xogos todos xiraban en torno a esto, non? Logo tamén, noutros espacios do pobo, cando éramos pequenos, pois sí que tamén as escaleiras do campo, os bancos e a alameda, que digamos o centro do pobo, alí íase xogar tamén, e tamén a sala de máquinas. E logo, eso hasta os 10, 11 anos, e logo, claro, a ver, xa pasas a outro período, non? Aínda que aquí tamén era moi libre porque había zonas que se vían e zonas que non, eh? Esto era, bueno, podías topar rincós ao lado da casa que non eran tan visibles. E logo xa, pois, bueno, ao lado, os colexios, institutos e FP están xuntos. Entón había ao lado un parque e ese parque era unha das zonas de latada. E entón, pois, tamén eso era un conglomerado de xente, sobre todo en horas de lectivas, digamos, non? Xa tamén sala de máquinas e posteriormente bares, non? Digamos, espacios pois públicos pero privados e tal, aí tamén nos reuníamos e tamén casas e inmuebles deshabitados, porque había bastantes, entón claro, pois alí pois desde explorar, como dicía antes a compañeira, e inventar historias, tramas e cousas así, e sobre todo eso, pois digamos a ilegalidade, non? De entrar en sitios non permitidos e a exploración, entón gustábanos moito. E logo tamén, como ten moitas fontes Betanzos, pois claro, tamén íbamos a outras, aparte de barrios periféricos, fontes, o sea, había actividades que non eran programadas, surxían, pero eran, digamos, tiñan un toque itinerante, non? Dicíamos, pois hoxe os do barrio das Cascas imos á Ribeira ou tal, non? Ou a pelearnos cos do outro barrio, ou eso, pois a unha fonte, a fumar os canutos ou o que sea, un poquiño máis así ao noso aire. E logo hai dous espacios que os puxen así co asterisco porque son un pouco particulares, non? Un era as Covas, que pertence ao pasatempo de Betanzos, que claro, ahora está como restaurado, pero antes estaba moi a monte. Eso funcionou no seu tempo, pero logo estaba, bueno, sen desbrozar e con covas. Entón aquelo xa era, bueno, tremendo, porque íbaste pa alí e era non solo xa eso máis de adolescentes, non solo como reunión pa beber, pa fumar, pa morrear, pa non sei que, sino unha auténtica exploración, porque chegábamos a meternos por covas, a gatear, bueno, todo aquelo era un mundo de exploración e de xogar a ser maiores, pero xa cun pouco máis de dificultade física incluso, non? E entón era moi particular. E logo tamén, na propia Praza do Pobo, o antigo hospital de San Antonio, que hoxe en día xa está habilitado e son os xuzgados de hoxe en día, naquel momento non se lle estaba dando un uso ou non estaba totalmente rehabilitado, pero sí, como é un espazo moi grande, cun claustro interior, porque, bueno, era eso, hospital e tal, pois, por exemplo, eu lembro que aquelo foi uns anos conservatorio de música de Betanzos, na parte de abaixo, nada, utilizando unha aula pequeniña, pero logo na parte de arriba estaba todo como, tiña o piso e tal, e tiña habitacións, pero sin portas, estaba aquelo como un espacio libre, e daquela se fixo o local de break. E claro, nós, pois, ao mellor íamos por alí, 12 anos, tal, xa estaban os chicos maiores, que eran os que bailaban break e os que xa, pois, tiñan ese tipo de música e bailaban así, e pa nós era, pois, claro, un acontecemento de modernidade. E claro, de aproximación a unha escala un poquiño maior de idade e de participación, porque si ben igual non bailábamos moito ou intentábamos imitar, pero sí que permitíanos estar alí, non? E entón, bueno, pois música e, bueno, algo diferente, digamos. E nada máis. Moi ben, moi ben. Ben, pois vou apuntar por aquí as prácticas. O local de break, por exemplo, ese era no espazo Baleiro ou era algo formal? Sí. Era formal? No, non, para nada. Era unha das habitacións, botáronlle un pedazo de parqué alí, e nada, iban co cassette e bailábase. Bueno. Entrada libre, máis ou menos o levaba un grupo de xente, pero bueno, pois bastante libre tamén. Moi ben. E logo é curioso porque ningún de nós fala de ningún espacio público como centro juvenil ou casa da xuventude, que había moitas vidas. E ningún de nós o ten como ou usaba, quero dicir, o espacio de cara á xuventude, nadie o ten como referencia. Sí. Como se somos vellos e non vai ningún, non sei, a la sala de Bueno, eu estaba pensando tamén máis en entorno urbano exterior, pero non se me va á cabeza a casa da xuventude. Pero quero dicir, os espacios públicos, de espacios públicos que se falaron, nadie falou dun edificio espacio público tal para a xuventude. O sea, que é increíble, non, que Que non saíra. A administración Sí. Unha vez na miña vida na Casa da Xuventude de Vilagarcía. Falamos, mira, falamos de sitios, espacios, non sei que temos de referencia, e ese específico para, Sí. por lo menos, non? Non, está claro, pero quero dicir que moitos destos eso, son arquitecturas como escaleiras, tío, en plan, sabes, quedar unhas escaleiras ou nun portal, é un pouco lo que queríamos sacar todos os matices de cosas que en realidad teñen su importancia, ¿no? E que de reivindicar algo sería el que las cosas fueran mucho más rugosas y con espesor para que todos esos espacios fuesen a más, ¿no? Bueno, no sé si alguien más quiere presentar para ir así el último ou así. Eu non teño prisa, vamos. Non sei se hai fame ou non. Bueno. Eu son de Porriño, que é un pobo de aquí do lado, e non... Bueno, agora xa está, creceu o pobo, creceu moito, está moito máis urbanizado. Pero daquelas, na época do instituto, o recorrido era bastante claro. Salías da casa e ías ao instituto, que eran 10 minutos caminando, por unha zona que eran como canexóns, e zona así con moita leira, moito máis rural do que agora está todo urbanizado xa. Ías ao instituto e de aí, pois, comprabas os cigarros a 25 pesetas, ías a tomar o café, conxurabas un pouco, e despois ías ao parque, que o parque do Canónico, que daquelas aínda estaba medio en obras todo isto, e o polideportivo, o pabillón, todo iso estaba medio en obras aínda, o que agora xa está urbanizado, daquelas estaba a medias, entón era ir ao parque e o pabillón a pasar o tempo, a fumar porros ou a morrear ou o que fose. Eso pola mañán, e pola tarde ías ao Bambán, que era o recreativo, a sala de máquinas, o parque de enfronte e despois o pub, que era o Salgueira, que era un bar mítico que aínda sigue aberto, e todo isto, todos os canexóns de aquí, que seguen moito menos rurais, pero todo isto eran canexóns, campos, algunha obra a medias, <laughs> e o Filadelfia, que era mítico quedar en Filadelfia, que era bueno, o culto á igrexa xitana, que estaba el alí, era mítico quedar naquel portal. Era como, imos a Filadelfia. E xa está, non hai moito máis, porque todo iso xa non existe. O sea, agora é todo entorno urbán a maioría. Pero sí, era moi de andar polos canexóns como aquí, e meterse nas leiras. Sí, camiños que teñen asfalto de milagre. <laughs> Pouco máis. Andar sempre pola parte que non estaba plenamente urbanizada, digamos. Por exemplo, neste caso, que hai unha red moi definida con unos puntos perfectamente. El hecho, por ejemplo, de que ahora, si se pudiese vivir esta red, aún dentro de la ciudad, aunque estuviera todas estas líneas urbanizadas, la experiencia sería la misma? ¿O crees que el hecho de que hubiera tanto sin hacer alrededor de estos puntos... Iso potenciaba moito porque Ti salías, escapabas, salías do instituto, baixabas por un camino de terra, saltabas un muro, chegabas ao pabillón... Todo iso agora xa non está. Non había tráfico, non había ninguén por alí, e metíaste nas obras e pff, anchas Castilla. E ya está. Sí que me apetece un pouco aportar. Pois nós en Nigrán, que é un espazo semirrural, bueno, é un espazo rural, pero ten unha carretera general así bastante construída, tal, donde está o concello, o colexio público, tal. A miña casa estaba moi perto, estaba entre a praia e a carretera general, e polo medio tiña a carretera da Vía, que ahora xa é un carreterón así enorme, pero daquela era nada, unha carretera así como secundaria, non tiña un cruce de vía nin nada diso, xa non existía a vía do tranvía, pero todo esto era como moi salvaxe, tiña moitas silvas, estaba como moi mal, estaba todo concentrado aquí na carretera general, non? Entón a miña casa, que estaba un pouco isolada, aínda que parece que estaba ao lado, estaba isolada, porque aquí había silveiras, eu estaba isolada tamén, <laughs> porque a miña nai non me deixaba ir sola, para ir para a carretera tiña que ir con alguén, non? Entón a miña creatividade, xogos e demais estaba aquí, nunha casa rural que tiña unha construcción vella que abandonara unha montaña de area, porque non rematou, entón era unha montaña así enorme que ao longo dos anos, dos 7 anos, eu a fixen pois unha planicie, claro, porque non viñan a por... E bueno, era o espazo de construcción, de xogo, de esconder cousas, etcétera. O meu sitio aí hasta os 10 anos, que a partir de igual dos 10 anos si podía pasar para outro lado, pois estaba aquí, estaba na horta, tal. E a miña casa pola parte de atrás tiña un monte de pinos, onde sí que o meu irmán e eu e algún veciño máis de algunha casa, porque estos son casas, só os edificios estaban aquí, pois tiñamos un circuito de bicicross que se foi xerando a medida que a bici iba pasando. Entón íbamos polo monte e como, bueno, pois os impedimentos te iban marcando, pois ao final será un circuito bastante peligroso. Andábamos aí, que ás veces forzábamos nós, cavábamos, poñíamos unha pedra, un o que for, non? Construíamos nós un pouco as dificultades tamén. As había e despois as dificultábamos máis. E bueno, despois xa cando tiña 10 anos ou así, xa pasaba por outro lado, xa tiña un pouco de pandi, por qué? Porque aquí había uns edificios, os edificios concentraban familias, eu estaba sola, non? Entón eu pedía por Dios ir pa alí, claro. A min non me deixaban ir sola, pero cando podía, esta que era unha praza semiaberta entre dous edificios, sí que claro, tiña esa cosa que comentaches todos, un monte de nais, de veciñas que estaban na casa e tal, non estaban abaixo, pero dende as casas, cando subía o ton, ou alguén choraba ou tal, saía algunha, ou baixaba, ou te pegaba de bofetadas, e facía de segunda nai, non? Tiña todo, ademais, o requisito de chamar a túa nai, que viñera a túa nai e te pegara a segunda bofetada, porque xa a señora tiña moito rango, non? Para educarte, non? Ti aquí era unha zona onde, bueno, aquí había un aserradero, que era un sitio maravilloso, porque un aserradero enorme, cheo de madeiras e de tractores e de cousas e camións e demais. Era un sitio que íamos moito, pero os domingos, porque estaba pechado. Entón era só saltar e ir pa aí. Era moi grande, non daban conta do sitio, entón nos metíamos por aí a facer de todo, de todo, de todo, incluso cagar, cagábamos aí. Era o cagadero, porque non tiñamos baños públicos, entón cagábamos aí esas cousas, non? Entre as madeiras e tal. E luego, bueno, pois <laughs> subíamos un pouco hasta o colexio, todo isto está moi perto. E o colexio público de Nigrán tiña, que era moi grande, tiña unha valla moi feble. Entón, entrábamos de seguido, o sea, rompíamos sempre ou levantábamos a alambrada, porque era alambrada todo, e metíamos as bicis e tal. E claro, esas eran as nosas megas instalacións, porque aí había porterías, había chan raso, podías xogar ao fútbol guai, e claro, cando nos encoraxábamos e tal, pois llevamos aí uns cantos, solo non ibas. Íbamos uns cantos e facíamos un partido, o que for, ou as bicis, ou o que for, non? Era como as boas instalacións que tiñamos. Non tiñamos máis. Despois estaba a rúa, aquí todo isto era prado, así bastante abandonado, cunha casa, algunhas casas abandonadas, e aquí seguían as casas. Bueno, pois aquí tamén había que botarlle coraxe, porque pois mil lendas, mil prohibicións, moitos medos que te viñan deste lado, de nai, non vaiades alá que hai moitos peligros, tal. Porque claro, había moitas casas abandonadas e todas esas eran a casa da serra, a casa da cadea, cada unha tiña un, e se chamaban así porque sí que unha vez que xo estaba allí, oí unas cadenas que se movían, entón xa lle quedaba a casa das cadenas, a casa da fantasma, a casa... E aí, pois nada, íbamos, realmente eran espazos perigosos, porque eran casas en ruínas, con madeiras moi... Tivemos 1001 accidentes que non puidemos contar nunca, lóxicamente. Autoxestión para facer como podías, porque a malleira podía ser. Increíble. É un pouco así, nos dedicábamos moito a ocupar, eh? Entrábamos nas casas estas que eran privadas, pero estaban abandonadas, ocupábamos o colexio e ocupábamos o aserradero. Éramos un pouco así. Ese era o rollo. Lo que nos interesa un poco es lo que os decía, es intentar hacer una narrativa de la ciudad en la que todas estas cosas empiecen a asumir un valor técnico, en plan, que nosotros que nos dedicamos al urbanismo, a la arquitectura o lo que sea, podamos esgrimir una serie de argumentos para decir, bien, estas cosas no son parte de un ciclo inevitable que tenga que desaparecer constantemente, sino que habrá algunas, primero, que se podrán diseñar, en plan que podremos diseñar, tener argumentos para diseñar entornos urbanos más complejos en los que haya, pues, eso, de todas estas cosas, pues, de las que hablaba Manu de ese patio, ¿no? Que yo lo conozco y es un sitio, eso, un desecho urbano de las partes de atrás de una casa, hecho de plataformas, pero que la complejidad de esas plataformas hace que su habitabilidad sea infinitamente mayor que otros sitios, ¿no? Y que potenciar esa diversidad, no, ir en contra de esa homogeneidad que nos dice, pues, el relato del compañero que hablaba de las tres plazas, por ejemplo, la Plaza Roja, la Plaza Blanca, la Plaza Arena, en plan cada una con sus pequeñas características, ¿no? Y después todo lo que hablamos de eso, de tipos de arquitecturas que hoy en día están muy en entredicho o que tienden a la desaparición y que los únicos argumentos que se pueden manejar desde nuestro punto de vista, ¿no? Por ejemplo, para los palcos, para las marquesinas, para los lavaderos, para todas estas cosas que hemos hablado, es desde el punto de vista patrimonial y histórico, básicamente, ¿no? Entonces, a nosotros nos interesa sacar un argumento para nosotros mucho más potente, que es el de su uso, en plan, el de que están aportando que si las ciudades no han tenido en cuenta que hay que tener espacios a cubierto, pues tenemos espacios a cubierto que están cumpliendo una función y cualquiera se puede apropiar de ellos, etcétera, ¿no? O sea, un poco darle a todas estas cosas un carácter de reivindicación y de poder construir una narrativa técnica que se pueda contraponer hacia las inercias del mercado, que, como vemos, siempre tienden a transformar esto, porque el mercado de la ciudad es simplemente un sitio de acumulación, transformación, etcétera, ¿no? Entonces, si supiéramos entender que el descampado, el vacío, lo abandonado, pueden tener un estatuto de urbanidad de igual dignidad que lo que puede tener una plaza nueva, ahí es donde empezaríamos a poder confrontar el discurso ultrasecuritario que, pues, el 99% de los padres hoy por hoy, pues, van a tener con sus hijos, ¿no? Que evidentemente están a favor de que el suelo sea siempre de caucho para que nadie se manche, nadie se llore, nadie no sé qué, que estén bien vigilados, etcétera, ¿no? Entonces, contraponerse a eso, como os digo, es muy difícil desde el sentido de que no hay ideología política detrás, ¿no? Hay un consenso absoluto en que el peligro y todas estas cosas son malas y da igual, no hay un grupo político que se pueda aferrar y que pueda proponer lo contrario porque es absolutamente impopular, ¿no? Entonces, nuestro trabajo un poco va por ver cómo nos construimos una narrativa que sea capaz de contraponerse hacia esos consensos tan mayoritarios que hay hoy por hoy en la sociedad. Y bueno, y relacionándolo con eso, el entender estas exterioridades que en ese primer diagrama que poníamos, ¿no? De si todo es negro, todo es amarillo, ver cuáles eran, intentar rastrear a través de expertos como somos todos, que como hemos demostrado todos somos expertos en esto que hemos vivido, pues intentar rastrear todas as exterioridades para darles un estatuto valorable y valorizable. Entonces, pues no sé, yo estoy muy contento si alguien quiere comentar algo más. Un pouco, claro, como son manifestacións tamén dos comuns, eso todo, no? Porque ao final son espazos que nacen cunhas funcións, logo despois as propias comunidades, de forma informal, son capaces de darlles outros usos, generan unhas normas aí, no? Tamén pois serían difusas e ao mellor tampouco moi complexas, no? Pero aquí estás hasta esta hora, levamos a bebida, non sei que, nos sentamos hasta esta hora, non sei que, e usan os espacios de outras maneiras, no? Que, vamos, son... Desde el momento en que se le pone un nombre, ¿no? Y que tal sitio tiene un nombre reconocido solo por nuestra comunidad, eso ya es... Sí. E logo despois, con respecto ao do patrimonio que anotabas, no, que tamén hai un debate tamén o do patrimonio, no, como patrimonio tamén como comús, no, de como o Estado de alguma maneira se apropia, no, dese patrimonio, claro, non ten en conta todos esos usos que se lle dá, no, porque só entende como unha cuestión que hai que manter, como salvaguardar, no, e é inconsciente de todos esos usos que está tendo ese patrimonio, no, como esos lavaderos, etcétera, no, que como hai unha vida en torno a ese patrimonio, no, que non é só vale, hai que salvaguardalo xa, pero todas as relacións que se generan aí, no? Entonces é importante tamén o do patrimonio, no? Como outro común máis, no? Que non sea só o Estado o único que ten que manter, no? Que é vivo, vamos. Non sei, respecto ao que comentaches ti antes dos centros sociais, digamos, municipais ou algo así, eu, por exemplo, en Porriño non había. O que había era ir a, o sea, a nivel da adolescencia, por exemplo, era a catequesis de confirmación, é dicir, ou entrabas no xogo católico ou non había nada máis, ou despois había a sociedade, que era privado, se teus pais non eran socias nada, e xa está, e a biblioteca, que non había, tampouco é que o municipio, o concello, a diputación aportase ningún espazo para a xuventude, digamos. Ou entrabas no privado ou entrabas no mundo cristiano, non había máis. No, que é bastante reciente o dos centros sociais. Por exemplo, en Ourense penso que en todos os sitios dende hai 5 anos hai un centro social en cada barrio, pero eso é unha cousa bastante nova, non? Sí, a Casa Xuventude de Ourense sí, non a dixen, e outra cousa aparte. Sí, a Casa Xuventude de Ourense era moi activa e a verdade é que nos puñamos bastante as normas do que se facía e como se facía ata que entrou interés político no medio tamén hai 5 ou 6 anos, PP, Diputación, la prima de non sei quién, e empezou a cargarse un montón de grupos e cousas e ahora está baleira e solo, o sea, e sí, e non hai ninguén facendo cousas como antes, non hai xente nova. Hai un centro de sexualidade e de asesoramiento infantil a la sexualidade, unha cousa bastante extraña que non pinta nada nese edificio porque require de xente que vai coa súa intimidade a expoñer o seu problema, a buscar asesoramento e está aí en medio de... No, está fatal ahora a Casa Xunto de Ourense. No. Unha faliña máis por aí.